As prazeiras notan unha menor afluencia nos últimos meses debido ao aumento de prezos nas lonxas. A praza de Abastos de Boiro hoxe atopábase case Baleira. A inflación tamén afecta ao sector do peixe e nas prazas de Abastos xa comezan a notar os clientes xa non son os habituais tanto porque eles mesmos teñen outros gastos así como polo aumento no prezo do peixe, un incremento do custo debido a moitos factores e que está afectando fortemente as prazeiras porque a xente isto supónlle que ten que, que facer un sobreesforzo os sueldos siguen igual, e se si ti vas a comprar as cousas de primeira necesidad, eh, como por exemplo o aceite, unha botella que che costaba un epico, ora que che costa 4 euros, pois un peixe que antes che costaba 3 ou 4 euros, ora che costa 7, a xente fai un esforzo importante, iso repercute moito nas ventas, e non obviamente en todos os gastos, sabes, a subida do gasóleo, a subida do hielo, a subida da luz, é dicir, estamos eh, sufrindo bastante, de feito está, como vedes, o mercado bastante parado. O que máis prexudica sen dúbida as praceiras está a ser o continuo aumento nos prezos do peixe nas lonxas con subastas fora do seu alcance. Pero é penoso o que está pasando, sabes, porque agora os precios, digamos, como que Fijan un precio e de aí non baixa. Ti antes ibas a unha lonja, e empezabas comprando millora, a subasta empezaba alta e, e acababa a baixa. Ahora non sucede. Hai uns precios como estándar e de aí non. Despois hai moita xente que ven a comprar de fora, e tamén supermercados que, claro, compran aquí, pero para levar para calquer punto de España. Entón, claro, aí poden traballar con outros marxes, pero despois estes supermercados meten produtos de fora de outros países aquí a un coste que non ten nada que ver con noso. Entón, obviamente, isto aquí repercute moito nos mercados, claro que sí. Así mesmo, desde o sector califican de lamentable a situación que se está a vivir con produtos importados desde fora. Non só eh, que deixe de vir a xente non poda comprar, porque, vamos a ver, un berberecho daqui da ría, o máis barato que se poda comprar nun mercado é a 15 é e a 20 pico de euros, sabes, é que despois está entrando, por exemplo, Berberecho, de Reino Unido e de outros países, que nos, Galicia, que somos todo mar, sabes, excepto Orense, eh, que vivimos do mar e somos todo mar, que teñamos que estar comprando eh, produtos de outros países, eh, a mí pareceme lamentable que a xente daqui non poda comer un berberecho da ría, unha meixa da ría, un peixe da ría que teña que comer unha xouba portuguesa, un peixe que veña de Francia, un peixe de piscifactoría, de verdad, eh, pareceme moi triste, claro. Esta situación xa leva pasando desde fallanos pero agora están nun momento case insustible. Isto xa empezou xa fai uns anos, eh? o que pasa é que cada día os pues, é máis. Botamos ya culpa a culpa á guerra, pero a guerra está en Ucrania, sabes, en Rusia. Eh, é verdad que nos podemos sentir afectados por determinados produtos, pero o que non entendo é esta inflación en todos os produtos, sabes, esta subida en todo. E cando ves cousas que, é contradito, que son contradictorias, é claro, a nos isto suponos, pois que cada día estamos... Eh, digamos, soportando unha situación que para nós é insostenible, porque, eu que sei, antes íbamos a comprar hielo para poñer aquí no mostrador, eh, por, con 20 euros, pois dous mostradores, ahora, con 20 euros, temos 15 caixas de hielo, sabes, e aí non que buscar, eh, a agua do hielo ven do mar, A luz sí que subeu, pero por que sube tanto todo? Eh, o gasóleo, pois é un vindo a ver sabes? Pois antes enchía o depósito, nós estamos che falando dependendo, non é igual nós nunha furgoneta que nun camión, pero se che facían falta 100 euros, ora fanche falta 200 e pico de euros. Todo isto ten unhas consecuencias económicas abismales para o sector e aseguran que moitas veces non sacan beneficios. Síntome que eh, temos negocios pero non traballamos para nós. Ti antes traballabas, esforzabaste, pagabas os teus impuestos, pagabas os teus gastos, pero a final de mes dices, ah, ganei tanto. Ahora Pagas, e se tes suerte, non quedas empeñada ese mes, eh, bueno, a mellor no verán, pois levantas un pouco a cabeza, sabes, ou en épocas puntuales. Pero nin eso, porque ti ves que aquí non te podes, non te podes alargar en precios, sabes. Ante que ti compres a mercancía cara, estará traballando con un, con un mínimo de margen. entonces isto ao final é un afogo, eh, eh, claro que ten repercusións en todo o mundo.